Iván Raña e María González vencen no segundo mar de Muros Triatlón. Na categoría masculina, Brais Otero foi segundo e na categoría feminina, Noelia Gómez faría seco a prata. Iván Raña e María González son o campeón a campeoa do segundo mar de Muros Triatlón. Con dúas carreiras totalmente diferentes, demostraron ser os mellores. A maxa de muros non deixou indiferente a ninguén e menos se cabe aos amantes do triatlón. A segunda cita do Mar de Muros, Trofeo Iván Raña presentaba un circuito apaixoante cunha beleza paisaxística no setor ciclista a destacar. A pesar de que nun principio o día se presentaba con ameaza de choiva, incluso checaron a caer algunhas gotas, finalmente foi a xornada perfecta para a práctica deportiva, Ata o uso de neopreno no sector de natación non foi obrigatorio ao estar a temperatura de auga nuns 16 grados. Na categoría masculina, a carreira foi un monólogo do homenaxeado Iván Raña. Na natación, tanto el como César Pazos do triatlón Arteixo saíron cuns 20 segundos de vantaxe sobre un grupo no que aparecían os Irmán Sotero do triatlón Arcade in House, Pedro Pablo Fernández, triatlón Vila García e David San Isidro do triatlón Arteixo.